A Deputación destina máis dun millón e medio de euros para acometer melloras en varios puntos dos 4.200 km da súa rede viaria provincial. O presidente provincial anunciou en xunta de goberno a aprobación de licitacións e actuacións concretas que se levarán a cabo en nove viais provinciais situados nos concellos de Vilalba, Lugo, a Pastoriza, Mondoñedo, Carballedo, Xermade, Chantada e a Sagrada. Os traballos nestes viais consistirán na rehabilitación do firme e limpeza de cunetas para aumentar a durabilidade do pavimento. Para elo aplicarase unha capa de mestura bituminosa en quente sobre o firme que dotará calzada de maior regularidade. Tamén se procederá a sinalización horizontal mediante o pintado de marcas viarias reflexivas brancas. Tome destacou tamén a aprobación de 200.000 euros para a dotación de 82 marquesiñas ao longo da rede en